Accidente mortal en Sarria. O falecido é un veciño dese concello lugués de 63 anos. A furgoneta na que circulaba bateu frontalmente contra un camión articulado. O sinistro tivo lugar na estrada LU 633, á altura da parroquia de Ortoá, considerado un punto negro pola cantidade de sinistros que se rexistran nese treito. A súa chegada ao lugar, os equipos de emerxencias só puideron confirmar a morte do condutor. Y digo yo, pues ha pasado algo, dice, sí, ha pasado ahí arriba en la curva un accidente y hay un muerto. Digo, donde vivimos nosotros. Y dice, sí, pues sí, es esa casita pequeña, sí, ahí. Entonces echamos a correr para aquí, cuando llegamos, pues ya el muerto estaba apagado, el coche, por lo visto, debieron de cortarlo para sacarlo. Pois nesa mesma estrada tivo lugar estoutro accidente. Un veciño de Samos quedou ferido tras saír da vía e caer co seu coche por un desnivel de 30 metros. O home tivo que ser liberado polos bombeiros e trasladado ao hospital. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste venres 16 de xaneiro. Na Coruña, as forzas da orde buscan o ladrón que asaltou un restaurante mexicano na cidade. O caco entrou no local a plena luz do día. Xa acabara o servizo das comidas e os traballadores do restaurante estaban grabando un vídeo coas súas receitas. El aproveitou ese momento para facerse co botín. Levou a pantalla dun ordenador e saíu correndo. Entrou unha parexa dicíndonos que si estábamos cambiando os ordenadores ou si nos había pasado algo, dixésemos que non, que pasaba, e xa nos contaron que salía un individuo correndo e que lle veron meter o monitor debaixo do anorak. Tamén en Ribeira hai preocupación por unha serie de asaltos a negocios da vila que se producen dende hai varias semanas. Este que van ver é o momento en que un ladrón entra a roubar nun establecemento. Faino con total impunidade. Os comerciantes din sentir medo. Aseguran que ás veces os cacos van armados con coitelos e ameázanos para exixirlle os cartos. Noutras ocasións atópanse con escaparates estragados e danos no interior de tendas e bares. Xa presentaron varias denuncias e piden que se reforce a seguridade na zona. Chegoume un individuo ás 8 menos cuarto con un cuchillo pedíndome que lle dera os cartos todos. Dame os cartos da caixa. Eu peguei media volta e dixen, se vou á cociña, vaime pinchar. Entón collín un vaso daqui onde teño a baixela e amenaceino, por favor, retírate daqui e déixame en paz. Volveu pasar unha indicación errónea do GPS e un vehículo en apuros, pero desta volta non foi un camión nunha pista estreita. Vexan. Foi en pleno centro de Pontevedra. Este coche caeu polas escaleiras da Peregrina e, malia o sorprendente do caso, non é a primeira vez que acontece. Si, normalmente é xente de fora, non é daqui. Veñen apartamentos turísticos, máis ou menos, e quedan as indicacións do GPS, leva por aí. A xente de aquí sabe que isto é zona peatonal, que só é para xente de aquí ou para servicios, entón veñen mal indicados co GPS e van de frente, quedan atorados. Saben onde está o lugar habitado máis alto de Galicia? Pois na provincia de Ourense. Chámase Cepedelo, pertence ao concello de Viana do Bolo e, como ven, aínda ten bastantes casas. No verán enchese de vida, pero os invernos en Cepedelo son moi duros, a 1350 metros de altitude. Só 3 persoas viven ali todo o ano. Aquí o inverno é moi duro, sí. Ora xa non é tanto como antes, pero sí, bastante duro. Nomás teño un perrito e 3 gatiños, que é o que teño. Que é o que me dan algo de compañía, atendendo algo para ir labrando algunha finca para poder botar o fruto cando sea no seu tempo e outramente estar en casa. Ou dar algún paseo por aí cando vai o outro veciño. Por aí ando os bichos, que teño por aí unhas cabras tamén. E eu que fago? Catro persoas perderon a vida no que vai de ano en Lugo en accidente de tráfico tras bater cun camión. O último sinistro tivo lugar a tarde pasada e nel perdeu a vida un veciño de Sarria. Nunha curva, a súa furgoneta bateu contra un camión articulado. Foi na estrada LU 633, nun dos puntos negros desa vía, na que xa se rexistraron outros accidentes graves.
Foi na mesma curva onde xa perderon a vida outras dúas persoas. Na LU 633 circulaba na súa furgoneta dirección Sarria cando bateu frontalmente contra un camión articulado. Faleceu prácticamente no acto. Os dous ocupantes do camión saíron ilesos. Yo, pues ha pasado algo, dice, sí, ha pasado ahí arriba en la curva un accidente y hay un muerto. Digo, donde vivimos nosotros. Y dice, sí, pues sí, es esa casita pequeña, sí, ahí. Entonces echamos a correr para aquí, cuando llegamos, pues ya el muerto estaba tapado, el coche, por lo visto, debieron de cortarlo para sacarlo. Esta muller vive na mesma curva. Desta vez non estaba na casa, pero si das outras. Viven co medo no corpo. Y oímos el golpetazo y todo y salimos corriendo. Fue un coche que bajaba con una señora en el otro con su nieto y la señora pues murió, se dio para atrás, se nucó. Muy duro ver todo eso. Os veciños levan tempo reclamando unha intervención na vía e que se mellore a sinalización. Pois é un tramo que de 1 kilómetro así, porque hai varias curvas peligrosas, bueno, xa van 4 ou 5 fallecidos, accidentes varios. Pero no hacen nada. Y un día pues se nos mete un camión aquí en la casa o cualquier cosa. É unha estrada con moito tráfico e tamén paso de peregrinos e de gando. Pasa o Camiño de Santiago, hai un cruce de ganado, pasa o cruce dos peregrinos de Santiago, bueno, está protegido, pero non está protegido. Hai unhas señales a 1 kilómetro de 60, pero teria que haber outro sistema de señalización para que non houvese tanto problema de coches. Este é o cuarto accidente mortal que se rexistra na provincia no que vai de ano, 2 deles esta mesma semana. Nesta mesma estrada houbo outro accidente grave esta semana. Foi o dun condutor que tivo que ser hospitalizado tras precipitarse co seu vehículo por un terraplén duns 30 metros de altitude. Desta volta sucedeu en Samos, na parroquia de Pascais, ata onde se desprazaron os servizos de emerxencias para liberar a vítima e evacuala a pé nunha padiola onde a ambulancia, que foi a que o levou finalmente a Oula. Saiu da vía, atravesou o valado de protección e precipitouse por un terraplén duns 30 metros de altitude. Así foi o accidente que sufriu o condutor dun coche cando circulaba pola estrada que une Sarria e Pedrafita, á altura do lugar da Pontenova, na parroquia samonense de Pascais. O chofer do vehículo que ia detrás foi quen alertou do acontecido. Suberon por un grupo de chavales que houveron un accidente na Pontenova, pero foi máis arriba na Cueda, que casi medio kilómetro de aquí, máis ou menos, xunto a unha área de descanso, que foi onde foi. E claro, vía un coche detrás, foi quen o viu, foi quen deu a voz de alarma, senón non se veía nada, porque estaba o coche moi entalado abaixo de todo. Unha vez recibida a alerta, o 112 mobilizou os servizos de emerxencia para rescatar o condutor accidentado. Ademais de efectivos da Garda Civil de Tráfico, ata o lugar desprazaronse os bombeiros do Parque Comarcal de Sarria, que tiveron que escarcerar a vítima e trasladala a pé nunha padiola ao longo de 200 metros. Levarona ata un todoterreo tipo pick-up que trasladou o home onde unha ambulancia do 061 que agardaba ao pé da estrada. Veu xa tráfico, veu bombeiros, viñeron todos. Mas xa deben vir o momento de avisar o 112, porque eu cando veu aquí xa era tarde, as 3:30 ou 4, cando todo se moveu aí. Porque lá o sacaron por aquí, por a finca deste home, polo veciño. Que sacaron aí que por aí non daban pasado, daban así onde estaba, se non é por aquí. Para ir por dentro e por un puente que hai máis abaixo. Tras este aparatoso rescate, o condutor foi evacuado a Oula con feridas de carácter leve. Caso Diego Bello. A súa nai testificou hoxe diante do Tribunal de Manila que xulga a morte violenta do seu fillo. Contoulle a xuíza as ameazas de morte que recibira Diego, algo do que estaba moi ao tanto porque mantiñan un contacto permanente. A familia agarda que esta declaración acelera a resolución do crime, que leva xa unha demora de 6 anos. Esta é a terceira vez que os pais e o irmán de Diego Bello viaxan a Filipinas desde que o mataron. Pero é a primeira vez que por fin poden comparecer no xuizo que se segue nos tribunais de Manila polo crime. Hoy la sensación fue que llegamos al punto en el que queríamos estar para que nos escuchara la jueza en este caso
y poder aportar la información que llevamos tiempo guardándonos, que es que Diego fue amenazado de muerte por el señor Miguel Villafuerte, que es un gobernador de Camarines del Sur, e así se los puse a la jueza. Sí, unha das cousas principais era, bueno, deixar claro que tiñamos unha relación moi estreita, que falábamos a diario con meu irmán, que sabíamos os seus problemas, as súas inquietudes, e que estábamos enterados día a día de todo o que lle pasaba. Non saben se esta información clave implicará que se amplíe a acusación, que polo momento se centra nos 3 policías detidos como presuntos responsables da morte de Diego. Unha causa que para nós é bastante clara, e que incluso o informe do NBI deixa de manifesto que foi un montaxe policial, que o meu irmán en ningún momento tivo que ver cas drogas nin cas armas. Malia que o de hoxe foi un trago duro, a familia está satisfeita coa declaración e agarda que isto acelere o proceso e que a xustiza deixe claro dunha vez por que Diego Bello foi tiroteado diante da súa casa da illa de Siargao o 8 de xaneiro de 2020. La verdad es que vamos satisfechos de cómo se desarrolló la vista de hoy y esperamos que esto que dé un impulso a todo esto y acabar pronto. Está claro que eles non queren que haxa moradores na vivenda. Son vivendas habitadas que nun tramo de horario deixan de estalo. É importante que estas vivendas sempre teñan a apariencia de estar con xente no interior. É mellor non apagar as luces, deixar sempre algunha luz encendida, deixar a televisión encendida, deixar a radio. É importante pasar a chave, moi importante, cando salgamos da nosa casa, ainda que sea por un tempo pequeno, vayamos a facer un recado, non sabemos se nos están vixiando ou non. Condenado a 11 anos de prisión por intentar matar a súa muller a coiteladas na Coruña. A vítima descubriu que o marido lle era infiel. Cando llo reprochou, el agrediuna. A Audiencia Provincial rexeita os 24 anos de cárcere que pedía a acusación. O tribunal non considera probados todos os delictos que lle imputa a Fiscalía e condena-o únicamente por homicidio en grao de tentativa. En Barreiros, concello da Mariña Lucense, un mozo consegue escapar da Garda Civil logo de cometer un roubo, pero horas máis tarde, cando volve polo coche, estaban esperando os axentes. Intentou evitar o arresto, dicíndolles os axentes que deixara o coche ali por unha avaría, pero ao abrirlle o maleteiro, descubriron que nel guardaba ferramentas e un bidón cheo de gasóleo do establecemento comercial onde pouco antes entrara a roubar. El e o seu cómplice saltaron o valado e ian amontoando nunha leira próxima as pezas mecánicas que subtraeran do negocio. Cando estaban en plena faena, víronse sorprendidos polos axentes e lograron fuxir, pero horas máis tarde foi finalmente detido. A investigación continúa aberta e agora a Garda Civil a quen busca é o seu cómplice. Estaban grabando un vídeo sobre como facer unha sobremesa para amosárllelo despois os cociñeiros e xusto nese momento foron vítimas dun roubo. Aconteceu nun restaurante mexicano do centro da Coruña, tras rematar o servizo das comidas. Sobre as 5 menos 20, máis ou menos, entrou unha parexa dicíndonos que si estábamos cambiando os ordenadores ou si nos había pasado algo, dixemos que non, que pasaba, e xa nos contaron que salía un individuo correndo e que lle veron meter un monitor debaixo do anorak. Así foi como se enteraron Inés e mailo seu fillo Miguel, propietarios deste céntrico restaurante mexicano, de que acababan de ser vítimas dun roubo. Estábamos aquí os dous grabando un vídeo de un postre para logo darllos aos demais compañeiros para que superan como se tiña que facer. E nada, estábamos aí entretenidos con o vídeo, pero bueno, cada 5 ou 4 minutos mirábamos a porta, totalmente surrealista, porque nese momento Miguel díxome se había oído ou non, miramos, salimos a porta, miramos, vimos que a porta estaba libre, non había nadie, pero seguramente escondeuse detrás xusto de onde temos o monitor. Parece que somos tontos, que non, sabes, ou xa non entendemos como foi tan rápido. Saliu Miguel correndo, pero xa foi inalcanzable, non encontraron, porque outro chico que máis ou menos da familia, pois tamén nos veu e tamén saliu por outro lado para ver se o podían ver, pero non o colleron.
É a segunda vez en pouco tempo que se enfrontan a unha situación similar. Fai uns meses xa intentaron, pero facer o mismo, o sea, levarse o monitor. Me imagino que son toxicómanos, porque da outra vez non o logrou porque estaba a camarera cambiándose ali afora, atrás, e eu estaba xusto aquí. E ela saliu e o veu xusto aí metido, o sea, desconectando o monitor tamén. E nada, empezamos a gritar as dúas como dúas locas, e o debimos asustar que largou correndo. Pero a ese sí o colleron, tamén puxemos a denuncia e o colleron. Desta volta sí conseguiu marchar co botín. Agora a Policía Nacional traballa para poder dar tamén co paradoiro deste delincuente. Tamén na cidade da Coruña continúa a vaga de roubos en coches no barrio dos Mallos. Nas últimas horas apareceron varios vehículos coas ventás reventadas. Nesta ocasión, os ladróns levaron dos vehículos balizas V16 e outros obxectos de escaso valor. Dende a Asociación de Veciños contabilizan máis de medio cento de asaltos en distintas zonas do barrio, algúns deles mesmo en garaxes comunitarios. De feito, xa lle trasladaron a súa preocupación por esta situación ao Concello, que se comprometeu a aumentar a vixilancia policial, especialmente en horario de noite. Neste taller de Santa Cruz de Ribadulla, no Concello de Vedra, non roubaron nun coche, roubaron un coche. Era un vehículo que xa fora reparado e estaba listo para ser entregado. Os delincuentes forzaron a porta do taller, o coche tiña as chaves postas e xa marcharon con el. Trátase dun Seat Ibiza de cor vermella. O seu dono puxo a denuncia esta mesma mañá no cuartel da Garda Civil de Lestedo. Tras roubos, a tempada que levan os comerciantes de Ribeira. No que levamos de semana van case a un por día. Son sempre as mesmas persoas, segundo eles, toxicómanos que buscan carto fácil para unha dose. É peor a sensación de medo que deixan que o botín que finalmente conseguen. Damos cartos na caixa. Era unha persona delgada, media altura, 1,75 m, 1,80 m, encapuchado, solo se lle vían os ollos e a nariz, cun cuchillo. Como nunha película, este último capítulo ata hoxe dunha serie de roubos que xa dura máis do que debería e que non parece ter un final á vista. E dixen, se vou á cociña, vaime pinchar. Entón, collín un vaso daqui, onde teño a baixela, e amenaceino. O individuo escapou. Horas antes de tentalo no bar, probaran na librería que está xusto en fronte. Entón, cheguín aquí, a porta totalmente rota, e claro, miramos se entraran a roubar, pero non chegaron a acceder, porque os veciños sentiron ruido e chamaron á poli. Tamén nesta panadería do centro da vila e no estanco que está ao outro lado da rúa, van a Eito. Bueno, esto me viene sucediendo ya bastante atrás, porque te acuerdas aquella vez de los coches, toda la fila, que mi coche 2 veces, Rouban tarjetas, van comprar tabaco, compran o que sea, no? Casi todo Ribeira. Prácticamente, se non che toca hoxe, tocache mañán. Na calle peatonal que está por aquí, que están os de sempre que das a volta á esquina, que entregaron un paquete, ven tocar a maneta a ver se queda a furgoneta aberta. A varios compañeros lles pasa o mismo tamén, e que a un que lle roubaron a televisión. Sempre os mesmos en busca... O carto fácil, si collen, rouban e o que sea, vanse. Aunque solo sea un cambio, nada máis. Eles para o seu vicio e punto. Saben quen son, ese é o problema. E ainda din, claro, que saliron hora da cárcel, e que culpa temos nós? Conocemos a xente que anda metida neses percales. Mais alá das perdas, o peor é o medo e a frustración que deixan ao seu paso. Nunca me vin sometido a que me amenazaran cun cuchillo, que non era un cuchillo pequeno, era un cuchillo bastante xeitoso. Inseguridade total. Comerciantes e hostaleiros prevén unha xuntanza para buscar solucións. A primeira teñena clara, fai falta maior presenza policial. A vaga de roubos en vivendas das comarcas do Deza e Santiago fai que hoxe nos preguntemos se hai algún xeito de protexernos deste tipo de asaltos. E para sair de dúbidas falamos cos que máis saben do tema, os axentes do equipo Roca, que están a investigar os casos e observan que hai patróns que se repiten. Aproveitan cando non hai ninguén na casa entre as 6 da tarde e as 9 da noite para entrar a roubar cartos e xoias. É o patrón que se repite nas dúcias de asaltos detectados nas últimas semanas en vivendas das comarcas de Santiago e do Deza. Evitalos é difícil, pero existen trucos. É importante que estas vivendas sempre teñan a apariencia de estar con xente no interior. É mellor non apagar as luces, deixar sempre algunha luz encendida, deixar a televisión encendida, deixar a radio,
ter apariencia. A luminosidade da vivenda é moi importante, tanto exterior como interior. Compre poñerlle o difícil pechando ventás e pasando a chave sempre que saiamos, aínda que sexa para un recado. Cartos na casa, cantos menos mellor, e o ouro, compre sacalo do dormitorio principal. Que, bueno, que mellor no rural pois sempre hai que contar con unha pequena cantidad de cartos para o día a día, pero, bueno, temos que as joias igual, pois, oye, cada un ten as súas joias na súa vivenda, é verdad que podemos guardalas nos sitios menos comuns ou menos, bueno, non nos sitios habituais. En ocasións chaman o timbre para asegurarse de que non hai ninguén, pero tamén pode ser que vixiaran antes. Por iso, se notan algo raro... Se eu vivo nunha zona rural onde aparece alguén cun coche desconocido, con as persoas desconocidas, facendo preguntas ao mellor que non teñen moito sentido para a zona onde están, é importante que nos chamen. Chamalos ao 062 ou ao 112. E se collemos os ladróns na hallada, o mellor é avisar e nunca enfrontarse a eles. Tamén é importante non tocar nada para que os axentes investiguen. Consellos que poden escoitar da boca dos axentes nas charlas do Plan Maior, que buscan protexer dos roubos os máis vulnerables. O GPS volveu leala e ben leada en Galicia, pero neste caso non foi un camión como este, nin como estoutro, nin sequera como este. Foi este coche que acabou escaleiras abaixo, en pleno centro de Pontevedra, ante a fidelidade da condutora ao seu navegador. Contámosllelo de seguida aquí, no Galicia Noticias. Na Coruña soben dunha a 3 as persoas ingresadas polo gromo de salmonelose no Instituto de Elviña. A máis, segundo confirma a Consellería de Sanidade, o alcance da intoxicación alimentaria segue sumando afectados. Notificáronse xa 68 casos vencellados á inxestión de tortilla na cafetería do centro e os estudos epidemiolóxicos realizados ata o momento deixan 17 analíticas positivas en salmonelose. Unha cifra que probablemente aumente porque Sanidade continúa realizando probas. Estamos nun ano bo de neve, esta fin de semana parece que os amantes do branco elemento e dos deportes de inverno van poder achegarse de novo á estación de Manzaneda, Andrea. Chadas ao público, como vedes, debido a que o estado da neve non é óptimo para realizar este deporte debido ás chuvias dos últimos días, pero segundo nos contan os operarios que traballan aquí na estación, se todo segue así, se segue nevando así, a partir de mañá contan poder abrilas de novo ao público para esta fin de semana e que a neve é a protagonista durante esta xornada, xa que está nevando en máis dunha trintena de concellos en toda Galicia. Ademais, dende a propia estación fixeron un balance moi positivo do que vai de temporada aquí en cabeza de Manzaneda, xa que dende o día da apertura o pasado 23 de decembro pasaron por aquí preto de 15.000 persoas, entre aqueles que practican o deporte do esquí e os amantes da neve. Soy deporte de Portugal, es la primera vez y estoy intentando hacer un poco de snowboard, sí. Intentaré. ¿Qué te parece? ¿Te parece un sitio muy bonito, muy bonito. Estoy intentando ahí hacer los check-in ahora, pero voy a disfrutar, seguro que voy a disfrutar, sí. Para fin de semana, algo de chuvia o sábado e o domingo moita néboa, pero situación xeitosa grazas ao anticiclón pola tarde. Os ríos da Confederación Hidrográfica Miño-Sil levan a metade do caudal habitual nesta época do ano. Débese a que as chuvias máis abundantes se concentraron entre outubro e novembro. A situación, lonxe de ser preocupante, favorece os ecosistemas acuáticos como a cría da troita. E o río Arenteiro, o seu paso polo Carballiño, leva a metade de caudal que a media histórica. No conxunto da conca Miño-Sil, o descenso é do 45%. Esto se debe principalmente a que en la segunda quincena de diciembre pues, ha llovido muy poco, incluso la última semana prácticamente no ha llovido, y que estos días de enero, aunque hay una sensación de que está lloviendo mucho, llueve todos los días, pero llueve en pocas cantidades y no con mucha intensidad, con lo cual no se producen crecidas en los ríos. Si houve enchentes entre novembro e decembro, o momento ideal para a cría da troita aquí no Arenteiro. Para o de Xove foi genial aquí no Carballiño. Veu a riada cando teu que ver, a grande, barreu todas as orillas do río, todos os fondos quedaron limpos, as troitas puideron chegar ás súas áreas de freza, puideron
saltar as presas e rebosar as pequenas presas que haxa. O caudal actual, malia estar máis baixo do habitual, non é un problema para elas. O que si precisan é que se manteña constante. Que necesita é un caudal máis ou menos constante durante 40 días, que é o que tarda en nacer o ovo, 40-45 días, dependendo da temperatura da auga, non? E ese caudal constante é moi importante porque se veñen moitas riadas despois desa, pois van a traer aportes de terra, de cinzas, e que van a tapar esos ovos e que van malograr esas postas, non? O arrastre de cinza é a principal preocupación este ano tras os incendios do verán. Xa ocorreu coas chuvias do outono, pero agora a situación mellorou ao ser chuvias menos intensas. Se prevé probablemente que de aquí a final de mes siga lloviendo de esta manera, quizá ya a partir del día 23-24, con la última previsión que tenemos, si vengan precipitaciones más intensas, que dará lugar a algunas crecidas que sí ya hará que los caudales pues alcancen valores superiores y la media en el periodo de enero pues suba. Desde outubro levan caído 530 litros por metro cadrado, un 5% por riba da media histórica. Imos xa con ese novo incidente que un GPS leva un vehículo por mal camiño. Neste caso non foi un camión atrancado nunha aldea ou nunha pista forestal, senón en pleno centro urbano de Pontevedra. Nuño, que é o que pasou? Si, Raúl, foi nestes chanzos da praza de Ourense de Pontevedra onde quedou atrancado o vehículo. Ocorreu cando as dúas ocupantes, ambas mulleres estranxeiras, se viron sorprendidas polas escaleiras cando seguían as instruccións do GPS, que lle indicaba que podían continuar avanzando. Finalmente, o turismo foi extraído sen maiores problemas por un guindastre pola policía local, aínda que veciños e hostaleiros da zona indican que incidentes como este se convertiron nunha ocorrencia común. Imaxes como esta volvéronse familiares para os veciños e persoal dos negocios da praza de Ourense, en Pontevedra. Condutores que non coñecen a zona seguen as direccións do GPS, que lles indica que continúen recto a entrar na praza e o seu vehículo remata atrancado nas escaleiras. O último caso ocorreu onte pola mañá, cando dúas mulleres estranxeiras que descoñecían o lugar se viron sorprendidas polos chanzos. Cando vin pasar o coche, dixen espero que pare, pero non parou. Quedou atorada. Eran dúas rapazas e nada, quedaron aí atascadiñas as pobres. Ao final é sempre a mesma historia, coches que veñen de xente de foras, normalmente, meten o GPS, indicanlles salir por aquí, porque a outra opción é salir pola parte da peregrina, e como hai moita xente, pois collen a opción esta, e chegan aquí e cando se dan conta xa están encima da escaleira. Segundo empregados dos locais da praza, o descoñecemento da cidade é a principal causa desta sorte de incidentes, pois os veciños de Pontevedra saben da presenza das escaleiras. Iso sí, sinalan que non é o único motivo, pois a visibilidade da vía de acceso é limitada, especialmente con condicións meteorolóxicas adversas, e por iso que consideran a instalación de sinalización como unha posible solución. Normalmente é xente de fora, non é daqui. Veñen apartamentos turísticos, máis ou menos, e quedan as indicacións do GPS, leva por aí. A xente de aquí sabe que isto é zona peatonal, que solo é para xente de aquí ou para servicios. Mellor unha sinal ali onde diga que esta carretera non ten saída, ou un par de pivotes para que xa chegues e mires os pivotes en un tal, sería un poquinho a solución. Con todo, ao tratarse dunha zona peonil, os vehículos adoitan chegar circulando a modo, polo que arestora os incidentes apenas causaron danos materiais. No caso de onte, ambas as pasaxeiras saíron ilesas e o vehículo foi retirado por un guindastre. Estamos ás portas da fin de semana na provincia de Ourense, do que xa están as portas e do Entroido. Mañá, sábado, 17 de xaneiro, é día de San Antón. Iso significa que en Verín saen os cigarróns a implantar a súa lei baixo o son das chocas, aínda que o fan sen as súas galas, que se gardan para os días grandes do Entroido. Se ben non é oficial, podemos catalogar este día como o primeiro do ciclo festivo na capital do Val de Monterrei. Para máis adiante queda o xoves de compadres, comadres e os desfiles dos días grandes. Pero toda a provincia cheira e sente xa o Entroido. En Laza, na Picota, xa se sentiu en días pasados o trotar dos peliqueiros. En Manzaneda, o sábado que ven sairán os da Mourelapa e Xinzo tinguirase o domingo 25 co branco do fareleiro, no que para moitos é o ciclo de Entroido máis grande do mundo. Quizáis xa o saiban, o próximo 12 de agosto producirase un eclipse total de sol que poderá verse en Galicia. En lugares como a Coruña, a expectación é tal que os hoteis xa están a rexistrar reservas para esa data.
A Coruña será unha das zonas de Galicia onde mellor se poderá observar o eclipse total de agosto, un fenómeno astronómico que ninguén se quere perder. A expectación é tal que nos hotéis as prazas comezan a escasear. Y siguen entrando reservas casi a diario. Está habiendo más demanda que otros años, tenemos como un 40% más de demanda y se ve sobre todo por la anticipación. Es agosto, que agosto siempre está el hotel lleno, va a estar lleno, pero la demanda se anticipa a lo que ocurre otros años. Medra a demanda e con ela os prezos, entre un 30 e un 40% máis que o ano pasado nun mes, agosto, xa de por sí de tarifas elevadas. Lo que ocurre este año es más gente más internacional, más europeos, ingleses, franceses, estamos notando, incluso algún canadiense y norteamericano. Divulgador astronómico, Óscar Entende comparte o devezo por este tipo de fenómenos únicos. Teño visto os 2 eclipses en Australia, por exemplo, en Indonesia, en Chile, en Estados Unidos un par de veces tamén, nas Illas Feroe, en China. O deste ano en Galicia será o 10º para el como cazador de eclipses. Para velo ben, recomenda tanto a costa de Coruña como Ferrolterra, a zona norte da provincia de Coruña, a Mariña de Lugo, son bons lugares, pero tamén no interior, tanto da Coruña como da provincia de Lugo, incluso algunha parte da provincia de Ourense, son zonas onde se podería ver. Para observalo, os expertos lembran que hai que facelo de xeito seguro. Históricamente, en los casos de eclipses totales que se han producido, pues en todos los países ha habido casos de ceguera posteriores al eclipse. Nesta óptica da Coruña salen a diario pedidos de lentes de protección. Todos vamos a querer verlo, entonces claro, hay que utilizar algo que nos proteja, realmente que nos proteja, porque además estas gafas hay que tener en cuenta que deben de cumplir una normativa. O eclipse total deste verán é un evento único. Ata 2180 non se poderá ver outro igual en Galicia. Hoxe visitamos a aldea habitada máis alta de Galicia. A 1350 metros de altitude está Cepedelo, no concello ourensán de Viana do Bolo, pero lindando xa con Zamora. As duras condicións do inverno e a emigración fan que só 3 veciños permanezan ali todo o ano, pero nos veráns Cepedelo énchese de vida. Nas montañas de Trevinca, as máis altas do país, está Cepedelo, a aldea galega a maior altitude. Xa ten vido que ven xente da Coruña, que ven moitas veces a Viana cando eran nos carnavales, e xa ten vido aquí propio para ver como é o pueblo. Como é o máis alto, dixe, pois vamos a verlo. E ven aquí. O Francisco é o máis novo do lugar, vive aquí todo o ano. Nomás teño un perrito e 3 gatiños, que é o que teño, que é o que me dan algo de compañía. Atendendo algo por aí, labrando algunha finca para poder botar o fruto cando sea no seu tempo e outramente estar en casa. Ou dar algún paseo por aí cando ven outro veciño. Outro veciño que pasa aquí os invernos é o Pepe. Por aí ando os bichos, que teño por aí unhas cabras tamén. E eu que fago? E é que os meses fríos, a 1350 metros por riba do mar, non son para calquera. Aquí o inverno é moi duro, sí. Ora xa non é tanto como antes, pero sí, bastante duro. Agora neve pouca, antano pasaban meses illados. Sí, non se podía salir da aldea porque, claro, había que coller unhas palas e abrir algo de ruta para poder entrar por os currales, para botarlle a comer ao ganado. Na memoria colectiva está a triste historia da mestra de Cepedelo que faleceu na serra ao sorprendelos unha gran nevarada de camiño a casa. Salvou a súa filla e un mozo da aldea tapándoos coas súas roupas de abrigo. Pasaron a noite a intemperie ata que os veciños que levaban horas e horas buscándoos cos fachos localizáronos. Fun a buscar, trouxeron aí co pueblo, meteron nunha cociña, deronlle calor, pero ao final falleceu. Os restos da mestra descansan no cemiterio de Cepedelo. O silencio só roto polo cantar das aves sorprende a estas altitudes. A aldea ainda é grande, pero dá pena verse así, todo xa abandonado, xa as casas están se derrumbando todas, porque xa nin miran pelas tampouco. O éxodo que baleirou o rural pola falta de oportunidades foi en Cepedelo pola súa orografía máis acusado. Marcharon uns para Bilbao, outros para Madrid e outros para Barcelona. E os primeiros que se empezaron a marchar, cando foi daquilo que acabara a guerra, todo aquilo, pois marcharon para América, Brasil, Chile, Buenos Aires, e marcharon para aí. Co bo tempo, as familias que viven en Viana do Bolo xa soben e comezan a habitar moitas vivendas. No verán, nas vacacións dos emigrantes, Cepedelo énchese de vida. Pois chegamos xa ao remate do Galicia Noticias, quedan xa co Telexornal. Grazas pola compañía, que pasen unha moi feliz fin de semana.